Onte subín esa serie de reels sobre o ghosting e madurez afectiva a conto dunha conversa que tiven cun amigo que estivo uns anos cunha muller e lle fixo un ghosting. Este ghosting do que oín falar moitas veces, que non falamos de 3 meses, non? Falamos de que hai un vínculo real, logo aí hai unha dependencia afectiva que pode ser san, de feito é necesaria, e hai apego. E o apego non é un problema. O apego é un mecanismo do ser humano para coidar dos outros seres humanos. E hoxe vemos todo isto que é mesmo un mercado dos apegos, de fai o curso e todo así. E disto xa falei, non? Hai dous mercados. Está esa manosfera e está esa cousa emocional de aprende a vivir con todo isto. E hoxe este amigo comentoume a conto dos reels que viu, que subín, que había que facer unha análise fonda desde o punto de vista psicosocial. E eu, todo isto teño en ChatGPT. É certo que é moi amplo, e para poder un pouco abrevialo, dixenlle a ver ChatGPT, todas estas cousas que eu che dixen, vámolas ver sen romanticismo, non é medo ao compromiso, cousas así, sinten demasiado, senón vamos ver, eu disto xa falei, que non é o tipo ou a tipa que che fai un ghosting, é un suxeito social, logo un suxeito político. É un suxeito social que se vai moldeando, é cultural, polas formas de vida que van chegando, e isto ten consecuencias políticas. O tipo ou a tipa que che fixo un ghosting vota. Que facemos moito isto de esa persoa vota. A persoa que non foi quen de responsabilizarse dos seus actos respecto doutra persoa que a acompañaba na vida, que te preocupaba se tivo febre ou torciu un pé, ou se na súa empresa están facendo un recorte de persoal e pode quedar sen emprego, non foi quen de responsabilizarse diso. Esa persoa participa da vida política no sentido amplo. Como vai? A min isto pareceme como unha lógica, non? Como alguén que non pode responsabilizarse de si mesmo e de como os seus actos repercuten en persoas que lle queren ben, como se vai responsabilizar do colectivo. Unha persoa que non pode profundizar na súa propia complexidade e da complexidade, non? De vincularse para ter, dame igual, unha panda para ir tomar o vermú. Se non pode responsabilizarse diso, como se vai responsabilizar da complexidade social? E pedinllo ao ChatGPT. Dixo, dimo aí máis ou menos, non? Tira do que teño guardado. Vou no tentar desenvolver. Vamos, como mo dixo el, non? Punto 1. Partir de que o íntimo é un síntoma social. Non é o teu problema, non? Que é algo que se nos vende moito hoxe. É a túa ferida, é como ti activas a ferida na outra persoa, é un problema teu, non? Ti vives nunha sociedade complexa, pero o problema és ti, é todo tes que solucionar ti. E isto pasa do romántico e esta cousa da amizade tamén a que a política che diga é o teu problema, non? Non, o teu problema laboral é o teu problema laboral. Non ten que ver coas políticas de emprego. Por exemplo, podemos comezar co recoñecible o ghosting, os vínculos que non se nomean, non se definen, non teñen normas e acordos,
E tampouco se pechan, non? Nin abren nin pechan, é todo así un libre albedrío. A incapacidade esa da que falo neses reels de asumir a responsabilidade. Nada, todo ao chou. A evitación do conflito. A evitación do conflito nun vínculo é un asunto político. Unha persoa que evita o conflito, que leva a convivencia máis íntima, tampouco se está preocupando, por máis que poida ter un discurso así, porque é fácil falar, dos conflictos sociais. En realidade, esta é a idea de simplifícano todo, dá igual. E cando falo de ensino, bueno, pero como a min non é problema meu, pois porque non teño fillos, a min dame igual. Por exemplo, unha persoa que evita o conflito, que busca gratificación inmediata, porque é así. Agora estou mal a justo, marcho e non che dou explicacións. E agora estou mal a justo porque marchei e non che dei explicacións e volvo, pero tampouco che as dou. Que non sostén a incomodidade, que non di, bueno, pois mira, eu agora, como a calquera vínculo, teño certo malestar, pois, porque teño que sosterte como a ser humano e coidarte e atenderte, e iso crea un malestar e sosteño iso. Non, eu marcho, é así. Que non asume a responsabilidade, cando volve non di, ostra, eu fixeno mal, senón que, bueno, son cousas que pasan. Home, son cousas que pasan, son cousas que decidiches, pero toda eso que chaman apego evitativo é unha forma de vivir na evasión. Por iso é inmaduro. É que delega as emocións no outro. A ver, se non che gustou porque marchei, eu precisaba e non tiña que explicalo, non? Que a gran diferencia hai entre tomarse un tempo e dicir, mira, pasou isto e causoume malestar. Dame un tempo, eu estou aquí, vale? Eu quéroche, e importasme, e importame o vínculo, mas eu preciso, sí, porque, ois, aquí fóisenos da man, non? Por exemplo, unha discusión ou o que sexa. Non, delega en ti, xa ti pensarás porque che fixo o ghosting, ou xa ti pensarás o que fixeches ti, ou adiviña, non? Ti xoga a supoñer o que lle pasou á persoa. Aquí entra todo ese apúntate ao meu curso, que eu vouche explicar o que lle pasou á persoa. Como ela non pode, xa ti paga. Porque é un asunto político. Pero que é tamén ese capitalismo emocional, é tamén un asunto de mercado, non? De consumo. Estas persoas teñen máis dificultades para soster os procesos colectivos. É moi real. Cando eu fago esas críticas aos sindicatos, aos activismos, iso tamén é como o vínculo, é totalmente superficial. Vamos facer unha movilización. Colled unhas bandeiras e unhas consignas e facendo unhas pancartas, imos, pero sin profundizar. Tamén teñen máis dificultades para pensar a medio prazo. Por exemplo, cando eu digo esta persoa vota. Pero como vota? Está pensando no medio prazo? Pois non. É fácil sabelo, porque non pode pensar no medio prazo cando toma decisións na súa vida máis cotiá e íntima. Non pode asumir unha responsabilidade cidadá. Non é a persoa irresponsable, efectivamente, é un suxeito, é un cidadá irresponsable socialmente, por pura lógica. E non pode tolerar a complexidade social. Logo, tamén se evade diso. Por iso, os procesos colectivos son performativos. Vamos facer, pois eso, a pancarta e vamos... Para eu agora... Alivio inmediato. Mira, eu xa fixen todo o que tiña que facer por esta sociedade. Había unha manifestación e fun.
E agora vou e xa me desconecto. E díxome ChatGPT, que eu dixen isto nalgún momento, é un suxeito útil para o poder. Daquela, é un tema político non conspiranoico. Os sistemas sociais actuais funcionan mellor que a persoa distraída, a que consume aí dopamina e reels, non? É como a... Eu antes subín reels, pero de normal subo un vídeo longo. E vete moi pouca xente, porque o vídeo longo, de algunha forma, lévate a pensar. Que mo dicía tamén alguén nun comentario no YouTube, non? Di a min, móvesme os marcos, estea de acordo ou non contigo. Daquela, a sociedade actual, non? É un sistema que lle vai ben a persoa distraída, a persoa reactiva. Ui, que pasou, pírome o ghosting, ou ai, que me volvo, sí. O love bombing. Oh, Dios, acabo de coñecer o amor da miña vida. Levamos 3 meses, que eu non coñezo esta persoa de nada. Pero, sí, o namoramento, sí, esta cousa, persoa reactiva. Tamén lle vai moi ben a persoa insegura. Como a insegura que é, xa está, namorei. Ou, desnamorei. Que ten dificultades para tomar decisións. E non as toma dunha forma racional. Isto é útil ao poder, isto é útil ao sistema. Este, por exemplo, é o bo consumidor. Ten o Amazon Prime e compra, clic, dalle clic e xa compra agora. Sí, e ten 2 descargas de dopamina e unha hostia campal tamén, de vez en cando, de yo clic e xa comprei. Chegou o meu paquete, isto vémolo na rede, vou facelo unboxing. Unha compra con 2 gratificacións. E logo que dixo, hostia, vai a merda que fixen, para qué? Persoas dependentes da validación son útiles ao sistema. E ao poder. O poder ten moitas formas de validarte. E ti, que eres, simplificas, non te complicas. Veña, isto xa me validou. É que están centradas neso, no inmediato. O para hoxe. O difícil, que é o difícil en política? O difícil en política é cumprir promesas. Mais este suxeito de apego inseguro é toda merda romántica. Como a suxeito político, tampouco non está reclamando ao poder aquilo que hai 3 anos dixeches isto e non estás facendo. Dá igual, xa pasamos páxina e... Sí, é útil ao poder. O poder hoxe promételle e o suxeito político vota con alegría. Pola promesa. Como a un love bombing. Tal cual. E despois, pois xa non lle promete, pero véndelle novas cousas ou critica o... mira iso que mal, non? Tamén como a persoa que che conta o mal que lle foi na vida. E foi culpa das outras persoas. É que é sempre a mesma lógica. E aquí, ChatGPT que fino, que ben me coñece, a transmisión xeracional. Están persoas do meu tempo dicindo a xente nova, sen botar de conta que ti, en Galicia temos un dito que o explica moi ben, está a vella morrendo e está aprendendo. Está a vella morrendo e ainda se está formando como a suxeito político, non? A ti vaite modelando a sociedade, esas cousas que chegan. E ti transmítelo. Ti espantaste da xente nova, porque ti lembras como eras ti de nova e non eras así. Pero cando din a que a xente de agora, a xente que estamos vivas somos toda a xente de agora. E nós transmitimos isto. E a xente nova aprendeu do noso exemplo de persoas que íamos avanzando e íbamos adaptando. A xente do meu tempo tamén se chuta de dopamina, tamén lle chama madurez, precisamente é que non me importo de nada. Pois se non te importas ti que lle pides a un rapaz de 15 ou 16 anos, nin a un de 18 que agora deixanlle votar. E di,
Isto que total é transmisión xeracional. Os adultos que comezaron a non saber soster e nalgún momento non fixemos como as xeracións anteriores que por necesidade aprenderon a soster, que alimentanse de vínculos fráxiles, intercambiables, non me complico, veña xa, me igual, que viven nunha cultura da gratificación inmediata. E dá igual, a persoa xa tiña 30, 30 e pico, 40 anos, no vínculo romántico, separouse. E daquela agora descubriu un mundo de, sí, no, match. Desfago un match, que é o propio ghosting, sí. Con medo ao conflicto e con medo ao compromiso, non desde o punto de vista romántico, senón con medo a ter que soster a vida. Tal como é, non? Nunha sociedade onde as outras persoas, por suposto, contan. Vai pasando e transmíteo, non? As crianzas, as túas fillas, os teus fillos, as túas alumnas, os teus alumnos, os rapaces do teu equipo de fútbol que ti és entrenador, estaban vendo en ti un referente. E o referente é unha persoa que non se importa. E logo espantaste ao ver a xente nova. Pero son case como se fose isto a Biblia, non? Son a nosa imaxe e semellanza. Por iso, falar da xente nova sen revisarnos nós e as nosas traxectorias é tamén unha forma de evadirte, de revisarte ti. Correspondes a esta sociedade. A consecuencia nas relacións, e dime aquí ChatGPT que volva ao íntimo, se non sabemos reparar o mal que facemos, se non sabemos asumir o dano que facemos porque somos humanas e na interacción imos errar e imos magoar as persoas, pero non o asumimos, logo non o reparamos, se non sabemos pechar os vínculos, nin definilos, nin evolucionalos, as relacións son espazos de evasión e de consumo emocional. É dunha sustitución constante. Son capitalismo emocional. Consúmelos como tes o Amazon Prime del amor. Consúmese e tal, e agora aparco non o pecho, aparco. Xa non o poño, sí. Ou tiro as cousas novas, tiro as cousas coa etiqueta mesmo, porque foi un erro. Non me responsabilizo. Isto deixa xente ferida, pero deixa suxeitos pouco capaces da responsabilidade colectiva. Deixa suxeitos políticos que normalizan isto. E, volvo atrás, transmítese. As novas xeracións están no vendo. Dunha forma na que entenden que é iso. Logo é útil ao poder. Eu non quería falar de totalitarismo, mas sí que é certo que aquí encaixa a banalidade do mal de Hannah Arendt. A persoa evitativa, evasiva, e incluso tamén a persoa ansiosa que quere xa. É unha persoa que non ten capacidade de parar e pensar. Parar, pensar, atoparse ca súa conciencia. Logo, actúa mal, efectivamente, non vamos falar de persoas malas, aínda que é moi cruel o que che fan, dunha forma maquiavélica e realmente narcisista. Mas son persoas que fan mal desde a inconsciencia, porque banalizan todo. Logo son persoas que te deshumanizan porque xa se deshumanizaron. Xa non recoñecen o humano en sí. Dá igual.
Son persoas que cando che fan o ghosting marchan por aí pasalo ben. Sí. Como se eles non fosen persoas humanas que tiñan un vínculo que era valioso. Igual. É que é así de triste e de cruel tamén. É un suxeito político. É un suxeito social. Ten consecuencias políticas reais. E espantámonos do que vemos. Mais, por iso, filosofía dos afectos. Temos que mudar en nós esa incapacidade de medrar, facernos maduras e responsables das outras persoas, logo da sociedade. Logo poder ser realmente persoas que confrontan o poder e non que lle son útiles. Repito, a persoa afectivamente irresponsable é unha persoa socialmente irresponsable. Quitámoslle o romanticismo, a persoa evitativa, que agora vai, que agora ven, quitámoslle todo isto que nos venderon para tentar comprendela, ten medos, é porque sinte demais que marcha para regularse e volve porque realmente te quere moito. Quitaslle todo isto. É un suxeito social que funciona contigo así e efectivamente funciona con toda a sociedade así. É a persoa que se chega ao poder e lle quita o que lle molesta hoxe de diante e xa lle val. É o suxeito político que precisa o totalitarismo. E transmitiu isto á seguinte xeración. Non é a xente nova, somos todas as persoas. Repito, cando falamos da xente de agora, a xente que está viva e ten 50, 60, 70, 80 anos é xente de agora. Non é a persoa que che fixe un ghosting. É un suxeito social. É suxeito político. Participa activamente ou evasivamente da nosa realidade social e política. É un problema social. Non é o teu problema. É o problema de todas as persoas. Non nos poden vender 400 cursos para que convivamos, vouno dicir dunha forma moi radical, coa banalidade do mal. Pobriño, ten medo ao compromiso. Cando sinte demais, desbórdase. E temos que convivir nunha sociedade onde unha persoa, cando sinte demais, silencia cousas nas redes para non velas, sí, e mira para outro lado. É un problema gordo. Vivir efectivamente coa banalidade do mal.